non sei se é que se me estropeará a min algo, pero xa hai tempo, é que estamos sin luz desde as 12:30. O igual que María, foron moitos os que sen luz nin teléfono saíron á rúa para falar co veciño e decatarse que o problema non era dun só, era de todos. E empezas a ver as noticias e ves Portugal tampouco, Andorra tampouco, e dis, ui, dá un pouco mal rollo, un pouco así como peli de ciencia ficción. Pero de ciencia ficción nada. Onte a realidade superou a ficción, deixando sin actividade a moitos comercios e empresas. Actividade ninguna porque non podes cobrar, non funciona o ordenador, non funcionan os TPVs, non funciona nada. Mari Carmen, ti estabas traballando, tes que pechar e non podes. Non podo cerrar o portal. Teño a maquinaria toda aí. Non podo comer, nin podo traballar, nin podo facer nada. Alarmados pola situación, a xente botouse a aqueles negocios abertos para abastecerse, ben sexa de gasolina, haciendo acopio de combustible, por lo que pueda pasar. Puede ser que sea algo muy preocupante. ou aqueles básicos dos que tirar cando non hai luz. Radio, pilas, camping gas, linternas, que máis? Velas. Aínda que claro, pronto se esgotaron. ¿Tú qué venías busca? Yo linterna o algo de luz para esta noche. Paloma, confírmanos, Paloma, verdad, Paloma, que decías que lanternas xa non che quedan. Xa non quedan lanternas. E nada con luz. Unhas pequenas lampariñas que o que lle están a dicir e, bueno, pois, non sei se che vai servir ahora. Pues creo que no. As farmacias non puideron dispensar medicamentos. No podemos acceder a las tarjetas electrónicas ni hacer prácticamente ninguna venta debido a que no tenemos electricidad ni conexión con los ordenadores. Vos, o peor que vos pode pasar é quedar sen luz pola nevera. Aquí hay medicamentos termolábiles y no pueden estar mucho tiempo sin estar a la temperatura adecuada para su conservación. Luego se estropean y no se pueden dispensar. E precisamente as neveiras tamén foron o gran problema das tendas de alimentación. Moitos supermercados tiveron que pechar ante a falta de rede eléctrica. Marían, este é o teu gran problema agora mesmo, as neveiras. Vas problema o congelador, que é o que lle teño máis medo. Se eu abro moitas veces a tapa, me vou a quedar sin frío. Para algúns negocios, o gran salvador foi este, o xerador. Un aparato que lles permitiu continuar a actividade. Co xerador a tope é como está funcionando este negocio aquí do centro de Santiago de Compostela, na rúa do Hórreo, un negocio ultramarinos que funciona neste momento, pois xa vedes, a fume de carozo. Dende logo, a falta de luz mudou a nosa experiencia niso de ir de tendas, e tamén na lista da compra. Veño buscar algo básico, xa que teño pouco na casa, non estaba previsto para isto, pois veño buscar algo de fariña, algo que se poida facer con agua ou... Sí, que non requira de electricidade para facer. Básicamente. Foi o de onte un acontecemento histórico que nin os máis sabidos lembran. Non acordo outra, a verdad, que queda unha zona, unha rexión, ou parte dela, pero así todo o país, a verdad que non... Teño 63 anos, vou para 64 e non acordo isto. 8:03 onte co apagamento total, pois moitos corrimos ás tendas a mercar pois algo de candeas, tamén